para que non salga o cacharro torcido, porque se hai torcido non se pode rematar. Abajo estás haciendo, si no te haces agujero. Estás metiendo por abajo. Agora ten aquí unha barruga. Gustache así? Sí, porque la... Pasouse. Pero ahora métele un cachillo aí, un pouco de culto. Vai me arrancar, carai. Vai me arrancar por aquí. No pasa nada. Témolo que cortar para poderlo sacar, senón desfaguemos todo. Se debe botar. Rodrigo. No é... Andamos pobres, que non hai nin alambre. No, aquí é moi gordo isto. Tiña que ser un alambre ou un fío de coser na roupa. ¡Ole! Vale, e agora volverei no derramarse o saco. Saco correndo. A ver esa chulería. ¡Epa! A ver, venga. Eso que está en mi campo. Yo sé que cortar, Justo a las primeras casas que están, hay una mano derecha, otra mano derecha. Ahora ya compró el que hizo la casa allí, compró todo, y ya mayor. Este sí, a ver que sí. Era artista. Non hai unha cuchara tampouco. No, cuchara no, o que hai telo aí. O que hai telo aí. Para o pescozo. Que a cuchara teña que para o pescozo. Falta un podoiro. Falta o podoiro. O se podoiro non se ten. Pero yo aprendí, porque mi padre no era. Puedes cocerlo, pero no vale. Todo. Ajá. Tiene que cocer a... Bueno, voy a facer o bico, non? Non sei a que lle vos. Ahora o bico faxe moi rápido. Tan rápido como se pode dar un bico a un home que vos guste. Mira que te está grabando Xené, me sale eso. Estate grabando Xené. Eso queda para a posteridade. Eso Non queda falo grabado. cousas para non poder falar. Está grabado. Sí, que este grabado. Acaba a peza que van a acabar. Veña, Mira. vai o bico. Eso é. Una pieza que va muy gruesa. Xa está. Quero derlle outro. Sí, venga, outro. Dalle a volta. Tiña que estar un pouco máis aberto o cacharro, pero vou intentar. Esa é a serra da auga. Aí está. Agora puñei as asas, pero da forma que teño o barro, non podo porque doblamos o barro. Está moi blando este cacharro para lle pegar as. Perfecto. Bravo, Benigno, bravo, señor. Pois Benigno, en que ano naceu? O ano é 1929. Como foi a vida do seu pai? El foi cacharreiro tamén ou como foi? Si, a vida do meu pai foi moito mellor que a miña. Porque traballou menos e quedoulle México e Francia por pisar do mundo inteiro e anduvo sempre así traballando. Marchouse, naceu aos 8 anos, morreu a nai do papá, miña abuela. E eu ainda non tiña 18 el e marchouse para as Américas. E ali cando volveu con outros tantos anos como foi, doblounos. Foise de 18 anos e veu de 36. Bueno, foi rico
E o extraperlo fastidiouno, porque na lei seca, que eu teño ido falar dela, pero non a conocín, pois na lei seca colleronlle 750 caixas de whisky del, con 2 camións á porta no barco onde andaba, e ele andaba traballando nun barco. E andaba, primeiro andou con pouco a pouco con estar perlo, pero despois ambicionouse e collerono con 750 caixas de whisky hai 100 anos, sobre 100 anos. E claro, creo que valían entonces 750.000 pesetas a precio de fora. Pero colleron ese, menos mal que os compañeros non o descubriron, senón iba a silla eléctrica en Norteamérica. Pero os compañeros non descubriron que de quen era e salvouse. E cando volveu aquí encontrouse co pai velliño, porque tiña os 7 anos cando morreu o meu abuelo paterno. E xa que hai 80 pico de anos, 83 anos, máis ou menos, 84. Despois chegou aquí e quiso levar o pai con el, porque o papá falaba o inglés perfecto. O que é que non o escribía, porque dixo el que non tiña estudios, e a un home sin estudios que lle costa moito aprender un idioma. Pero falaba perfecto. E que estuvo preso na China, pero preso nun hotel. E iba a buscar o embajador americano, iba a buscar todos os días para tomar café, e un día presentoulle ao español, ao embajador español, e o español tomou aquel día café con eles, pero non volveu a buscar ao papá. E así foi pasando, chegou aquí, quiso levar o pai para lá, non lle quis vir, porque era lá vivía ben porque sabía traballar. Porque el primeiro estuvera cando chegou, estuvo traballando de camarero, pero de camarero en casas de lujo. E sabía defenderse no traballo. Pero cando volveu a Nodaiga o seu pai, xa se estableceu como alfareiro ou fixo cacharros? Nós nunca estuvemos establecidos como alfareiros. Nós éramos, como lle chaman, como se fóramos aprendices. Porque eu aprendín a fazer cacharros porque eu vía a fazer o babá. E vi como facía el. E eu era un novo, pero gustábame os cacharros. E eu teria que ser carpinteiro, pero non quixen ser carpinteiro porque antes os carpinteiros e albañiles e eses, onde iban a traballar, tiñan que comer. E a mí non me gustaba comer na casa de fora. E por eso non quixen ser carpinteiro. Pero fun. Cando me descoidei, pero botei anos para aprender, Porque andando na escola, nunhas vacacións no Bravo, xa fixen 200 docenas de tazas para que eran as que se viñan metendo nunha fornada, cocendo nunha fornada. E xa fixen nas vacacións, tería ao mellor 12 ou 13 anos, máis ou menos, xa fixen os cacharros, as tazas para unha fornada. E onde tiñades o forno para cocer? Era este forno para Era o que era da tua familia, era iso. Antes aquí non había talleres. Arreglábase no faiado da casa, non? Nós tiñamos a roda por riba da escaleira. Era o único sitio, porque arriba da casa non tiña o faiado moi alto, tiña o baixo. E a roda estaba na escaleira, e dali mandaban as tablas cos cacharros para o faiado. Ao terminar do E unha vez, cando faiades a fornada, a xente que como faía para vender? Iba ás feiras, había vendedores que compraban para ir ás feiras, como era a historia? Mira, estou falando dunha fecha
que este pueblo morreu moi mal morrido, porque non tiña por que morrer, que estaba ben situado, cunha carretera general, que era aquí iba a Madrid, antes, cando eu era rapaz, non había máis que eso. Tres cerámicas, como había de ladrillo, que xa, cando eu era rapaz íbamos para o monte, e xa andábamos a correr por riba das pilas do ladrillo na vegacha, por o alto correndo. E agora, veo a crise esa, venderon todo o ladrillo que tiñan, e agora non ten ladrillo ninguna das tres, están cerradas, va? E aí foi onde se empezou o chollo ese. Pero antes, cando facíades a fornada que cocíades neste forno, despois, como facíades para vender os cacharros? Escoita, que agora ven o detalle. Había que nos facía como a nós, e alternábamos a labranza cos cacharros. Cando había un día libre, facíamos cacharros, e cando non íbamos a labranza. Pero iso era todo o pueblo. Todo. Sí. Despois, pero había por aí uns 60 homes, facendo cacharros aquí no pueblo. E agora hai 2 ou 3, e un deles témolo aquí. E desos 60 homes facían todos o mesmo ou están especializados os traballos? Mire, aquí os cacharros que facíamos nós, facíamos os cacharros completos para unha casa. Para todo. Para cociñar e para comer nunha casa. Porque facíamos desde a taciña de beber o viño hasta o barriñón da zorza. Eu fixe un barriñón, tería por aí 16 anos. E foi o barriñón que fixe máis grande na vida. Pero non collía por as portas, Tu podes pensar que había que meterlo de lado, porque a boca por arriba non collía por as portas de ancho. E como facíades para cocer, porque había moi pouca leña? Como era a historia da leña? Pois os de Caldelas que non la viñan traer aquí nos carros, e moitas veces íbamos a rozarnos ao monte. Pero non había, quer dizer, había moi pouco toxo, moi pouco carpazo. Viñan os de Caldelas, carallos de aquí viñan con as vaquiñas que non valían dos ras. No, xa, pero... Traían o carro armado do alto do Ruiz. Sí, iso é outra historia. E non lle facíades, como se diría, burla cando tiñades moita leña para negociar o precio da leña. Da leña. Non, nós tiñamos unha muller, non sei, era dun pueblinho aí do Alto da Serra, mas non me acordo do pueblo como se chamaba. O que me acordo como se chamaba ela, que se chamaba Teresa. Era unha muller bella. Aquela, cando lle foi a falta a leña antes, iban a sair, ao mil chegaban cerca do Alto da Serra a esperar para comprar a leña. Para ser os primeiros en comprar. Non... Aí perdemos un pouco, carai. Sí, que iban sair ao monte ao medio camiño para comprar a leña. Sí. Pero ela era seria e traía o... Ela, fose quen fose, non lle vendía a leña. Exactamente, xa. Eu levo ya para o señor Francisco, papá. Exactamente. Bueno, E nese momento, é dicir, cando o seu pai voltou e se dedicaba a ser, era cacharreiro e tal, ele era exclusivamente cacharreiro ou combinaba eso con traballos no campo, na gandeiría, como facía? A nosa casa, primeiro era a labranza, porque había que facer na época. E despois eran os cacharros, había tempo libre, eran os cacharros. Me entende? Esa era unha axuda para vivir. Non nós, todos. a maior parte. É dicir, que compaxinaban as dúas cousas, non? Sí, primeiro era a labranza. Sí. Porque viña a segar a erva, e aquí un día que estuas bo, un día que estuas malo, molía. Viña o pan, para segarlo igual, así, todo. Primeiro era a labranza, despois o que podíamos facer 2 ou 3 fornadas que as vendíamos nos como podíamos.
íbamos ás feiras, en fin. Porque despois había quen non facía cacharros e vendía ao cocer, dicían que a vendían á porta do forno. E quen ia coller a arcila, o barro quen ia coller? Como? Quen ia pola arcilla, polo barro? Nós. Sí. Nós Como era? Cantos íades moitos xentes xuntos? Como era? No, íbamos sacar o barro no brao, porque sabía que facían no brao, que facíamos pozos, coño. Eran como un pozo de auga cerrado. E íbamos a sacar, sacábamoslo ao alto onde está a cerámica esta de aí, onde teña o chabolo, e poñámoslo en serras para que se secase no inverno, en serras baixas, pero largas, que aí había un sitio, era un sitio que era como que era do pueblo, e despois traíamoslo no carro das vacas para casa. E despois viña o barro sale pois como se fora o collo de botar firme unha carretera na canteira, picado así. E despois ben seco. Esmagábamoslo con un pisón, pineiramos aquilo, e despois amasábase, e despois preparábase para seguir facendo. Según o artículo que fose faguer, tiñas que poñer o barro de duro. Porque se un cacharro grande facíamos con barro blando non aguantaba, caía. Cantas pezas se chegaban a facer antes de metelas no forno? Pezas. Si, cantas pezas? Se facían moitas, poucas? Canto se esperaba? Mellor era o traballo de unha semana, dun mes, de canto? Pois mire, viña labrando no forno do campo, creo que faían falta para facer un home solo 2 meses, para facer unha fornada. Esta de aquí era máis pequena, esta donde cocíamos nós. Pero logo que os fornos que había grandes no campo debían haber falta sobre 2 meses. Pero cocíamos de todo, empezábamos por as tazas e acabábamos por facer pocillos de queimado, ao mellor. Pero vou dicir as pezas que levaban as máis grandes cantidades, o forno dicindo eu que eran os máis grandes. Levaban 200 docenas de tazas ou 250. Levaban 20 docenas de fuentes, de platos que eran como palanganas, que antes comíase todos no mesmo plato na mesa. Non ten ustedes oído eso? No mesmo mesa, botaban ali as patacas co bacalao, acordo meu, e ali co cubierto, cada un se iba pinchando ali, e comendo así como se podía. Donde íbamos, que un viño. E que se almacenaba que se... Non, os platos, iban no tema do forno dos platos. Sí. Cantas docenas de platos metidas no forno? Sobre 20. E despois olas? Grandes, olas sobre 200, porque as olas son grandes. En cada fornada? Sí. E despois xarras e deso de metías e algo de todo. Xarros de munguir as vacas tamén? Sí, xarros de munguir as vacas son pequeninos, Sí. levaban 2 ou 3 litros. E faguedes pros nenos, faguedes os silbatos tamén pros rapaces? Acordaste deso? Eu fixen algún, pero non para vender. Para divertirme eu con el. E como era eso dos silbatos? Como facían? Bueno, había varias formas, pero había un que era como un chifre. Collíamos un pitorro, pero hai que saber fazer o pitorro, metíamos agua, acordas? Non. Desacordo meu. En fin, pero ao barro, que nombrámoslo pouco, taríase en barrocos pequenos, en trozos pequenos, viña a menudo. Viña sendo como o collo ese que se botaste. Tiña que estar ben seco, senón non se facía polvo. Por moito que lle pegases ao pisón, non facías tortilla, pero polvo non.
se estaba mollado. E así, seguíamos así, despois había que, se faías tazas, tiñas que deixar o barro máis blando. Se faías uns cacharros algo máis grandes, tiña que estar algo máis duro. E así. Agora, ese barriñón que fixen eu, que era unha barbaridade, porque vou vos contar o detalle do barriñón. Tiñamos 2 rodas na casa. Nunha puxo o papá e na outra puño eu. Eu puxome a fazer platos pequenos. E o papá puxo a fazer barriñóns, pero primeiro andáballe así, torcido. E o segundo estaba torcido ao largo, en vez de ser redondo estaba ao largo. E andaba así, claro, se andaba a torno de redor, andaba o bicho así, parecía un abanico. E dixo-me, oi, sabes o que estou pensando? Que pases tú para aquí, para este torno, e eu vou para onde ti. E dixo, pero non estou feito barriñón, que vou fazer o barriñón, eu que non sei fazer. Pero estaba facendo barriñóns non tan grandes como os que digo eu. Puxeme, e fixen o primeiro, saiu-me direito. Pero fanse pouco no día. Os barriñóns fanse pouco no día, son algo grandes. Como mellor con 6 ou 7 ou 8, tes o día rematado. E dixeme, sabes o que? Sigue tú aí, e eu vou para o teu sitio. E así fixemos. E ele tiña un amigo aí en Asador, o Calouro, que lle chamaba, que tú terás oído falar dele, pois tiña unha casa boa de labranza e tal, pero tamén embarcara. Estuveron xuntos e o papá na Argentina, en Buenos Aires. E xa hai que, basta que sean aí de cerca un do outro para formar amistad. E así foi. Loitaban e sempre podía o papá con o Calouro. O Calouro era máis pesado que o papá bastante, pero sempre podía o papá a loita. E dixo o papá, pois, cumpría facerlle un barriñón para o Calouro, para 4 porcos, pero atreves a faguelo. Xa como vou fazer un barriñón para 4 porcos, se estou empezando, son os primeiros que fago, e ten que ser moi grande para 4 porcos. E dixo, bueno, vas fazer como che digo eu. O último que fagas, deixalo na roda, pero deixalo a medio faguer. Deixalo aberto bastante, para cando regresas eso, que hai no que recrecer con pezas, e ir pulsando pedras de redor, e despois xuntalas. Mañá acabas de faguelo. E me tiña 2 relós de 4 dedos, pero claro, os relós iban gordos, e 4 dedos. E ao que subiron despois os relós para arriba, ao mellor subiron outros 4, outros 2, ou máis. Fixen un barriñón terrible. O asunto que xa non se pudo sacar da sala, que non collía por ningún lado. Engasouse, preparouse, torneeiro eu, que foi o primeiro que torneei. Antes labrábase con a fouce. Sacabas o que lle sobraba ao cacharro con a fouce. Acordas unha vez que fomos eu e a ti onde o Luquiña estaba labrando de redor como se fora unha pataca, coño, mollando unha pataca. Non te acordas? Pois já acordo. Eu quixo nos botar dali a patada. Quen era? Era o Serafindinho Ruca. Pero non me acordo. Oye, unha cousa, e a que idade empezou a tornear, a traballar no... Eu? Si, na roda, a que idade empezou? Eu empecé sin edad. Sin idade. Sin edad, porque lle vou dicir, cando lle digo que durante as vacacións do Bravo fixen 200 docenas de tazas, pero que un alfarero bastante bo, tiña que ser, pero facía 30 docenas de tazas no día. Pero fixen 200 e non sei cantos días.
porque faría o mellor de 3 ou 4 docenas cada día, se era facía. Pero a que idade, cando empezou? Cando era un neno de... Sí, home, algo máis grande que este sí, máis vello, pero pouco máis. 8 anos, por aí. Eu cando tiña 15 anos xa facía que cando fixen o Barreñón ese, que foi a primeira vez que fixen Barreñón, xa fixen ese, tiña que facer cousas. E despois, como faíades nas feiras? Cando ibades ás feiras, ibades todos xuntos, todo o pueblo, repartíades as feiras, como era a historia? Tuvémoslo de todos os xeitos. Despois xuntámonos moitos, porque entonces as familias eran grandes. E aquí nacían moitas mulleres neste pueblo, sempre sobraron mulleres neste pueblo, e ainda as fomos buscar fora. Pero, que lle iba a dicir? Sí, cando iban ás feiras, que iban por individual ou en conxunto? Ou repartíades as... Tuvemos as partidas. Nós tiñamos a Lleriz, Maceda, e non sei que outra feira. Luintra ibades? Que? A Luintra ibades tamén? Sí, pero a nós tocou Luintra. Non. Non. Onde ibas por Barral? Que? Por Barral, onde ibas? A Cartelle iba. A Cartelle? Pois tamén ibas, non? Claro. Que? A Cartelle tamén ibas habitualmente. Pero non estaba partida a feira. Estamos falando das feiras partidas. Para ir... Si as que tiñas de repartidas. Se non foi... Cantos normalmente ibas a cada feira? A cada feira canta xente ibades? Según fos a feira. Según fos a feira. Claro. A Xinzo nunca fuches? E cantos ibades a Lleriz e a Xinzo a vender? Canta xente? Cantos cacharreiros? Pois íbamos a bulto, che vou dicir que fixo non sei, pero sobre 7 ou 8 por lo menos. Por lo menos. Por lo menos. Quen ibades? Acordaste dos nombres? Acórdome dos nombres, pero onde vai eso? Non fixo... Pero quen eran? Se te acordas di os nomes. Pois eran os teus tíos. Todos. Era que máis? Eran os do campo todos. O Benito, o Daniel, que había máis que fixeras cacharon no campo. O Daniel, o José Criminal, Sí, tamén. os Carracedos. No Ixó había alguén que fixera cacharros? Sí, Pois os do Ixó tamén irían. o pai do Ginio, Claro. e o Ginio, E despois o do Pepe da... Este que estaba casado con José, este aquí mesmo do lavadeiro, como me chamaban este home? Pepe O Odilo, o pai do Odilo e esa xente. Ramón Porrón. Porrón, exactamente. Era Porrón. Amén. E Benino, e outra cousa, eu teme contado, vos contabades de que ibades moito aos fiadeiros, resulta que había moita xente que iba aos fiadeiros e o pai na casa tiña unha tarea, ou tiñades unha tarea para traballar, non? E cando non se acababa a tarea, había xente que tiraba o barro ao pozo, é verdade? Porque lle rizaban, tiñan que acabar o barro para deixar a traballar. A mí nunca me pasou eso. Eu nunca fun, se o que fixeron por voluntad miña, non porque me obligara. Como é que lle gusta o oficio? Como lle gustou cando era neno, que lle vía cando era neno o oficio para que lle gustara? E como foi a súa vida? Aí hai moito que contar, pero hai máis que contar de fora do oficio que do oficio. Porque antes nós presumíamos de que faíamos algo que faían os maiores. E agora que fai un rapaz de 7 ou 8 anos. Porque eu tamén iba para o Monte no Bravo cando o primeiro ano que fixen esas tazas. Pa unha finca que temos lá arriba entre dos pozos. E tiña medo. Eu era pequeno, tenía 5 ou 6 anos. E tiña medo. Pero vivía o meu abuelo, o pai do babá, que tú non o conociste. E dicía, neno, vai devagar que eu vou tras de ti enseguida. Porque era por riba todo e outro. Pero claro,
Eu chegaba ao Ede e subía ao alto dunha salgueira, carallo, porque tiña medo. Se me levaban, se estaba en baixa me levaban. E así hai moitas cousas que fai. Pero foi entonces por imitación, non? Que por imitación aquí. Por imitación dos maiores. O... Vamos a ver, había varios oficios, non? Sí, sí. E a ti por que che gustou ese? Cal foi o motivo? Gustoume porque eu tiña na casa. Naceron mordantes vendo fazer cacharros. E a mí gustoume. E ademais, non estou represo, perdendo de ganar cartos, Se traballara noutra cousa calquera, seguramente iba a ganar máis cartos que facendo cacharros. Con os cacharros houve unha época que se puderon ganar cartos, pero naquela fecha eu non daba feita, estaba solo, non lle podía cambiar a todos os días o precio dos cacharros. Entón, quen te enseñou? O abuelo? Claro. Eu mirando o que foi a él, foi o que me enseñou a mí. Pero pediches tú poñerte ou non? Como? Pediches poñerte tú na roda? Ou puñeste sin que te mandaran? Home, se estaba a roda libre, poñeme o cando quería. E se non, non. Porque se está a roda non está ocupada, pois calquera, se hai barro. Se non hai barro, xa non hai nada. E o seu pai animouno a seguir ese oficio? Non, o papá non me animou nada, pero animei meu. Mira, o meu irmão nunca na vida había facer cacharros ben feitos. Ya nacido na mesma casa. Agora, pondolle asas a estes chinos, igual puña 1000 asas no día, Estes chinos, cando se fan, son sin asa. A asa é que por cando están un pouquinho máis duros. Pero é costumbre, o normal era fazer os cacharros hoxe e poñerlle asa mañá, que xa estaban un pouquinho máis tiesos, para que non se tordese o cacharro ao pegarlle asa. Hasta cantos anos estuveches facendo na casa? Ata que me casei. E cando te fuche para Begachá, que fuche primeiro? Fuche migrado para fora ou fuche xa... Primeiro foi ganar os cartos a Alemania. Pero antes traballaches por conta allea. E que? Claro, pero que ganaba menos. Con quen traballache aquí de cacharreiro? Que? Con quen traballache de cacharreiro aquí? Co Hermesindo e co Benito. Non máis. E despois, para poñerte por conta propia, como fixeches? Pois como fixen, pois empecei, fixen o chabolo, e estaba facendo o chabolo e veu o Ismael, que en paz descanse, foi o do meu cuñado, do Saturnino, que sei que vai fazer unha chabolo ao menino para fazer cacharros e tal, se me quixera, ibas tú, se viñeras comigo a ver se me quería a min de socia e tal, e apareceu os dous aí nesa casa pequena, que está aí do outro lado, unha noite. E ensineu, sí, mellor dous que un, pero o que fai falta é entenderse. Se dous que están traballando xuntos non se entenden, non é nada. Pero ben, teño os cimentos feitos, ali a chabola. E xa foi para outro día el traballar ali. E botamos 6 anos xuntos e botaríamos máis, pero morreu enseguida. Aos 6 anos, máis ou menos, estar traballando xuntos ali, morreu. E nós metamos, non tiñamos un cliente, non había que nos comprase cacharro, non éramos conocidos. Fixamos enseguida con clientes. Porque fallamos cacharros, dentro de ser cacharros, fallamos cacharros sanos. Que se lle podía chamar sanos. E se un cacharro estaba roto, non o vendíamos. Aquí botábamos para atrás. Nós enseguida nos fixamos con clientes. E algún cliente tuve eu 30 anos despois. Despois de haber morrido o Imel, tuve algún cliente, un que era de Monforte, por menos 30 anos. Que tipo de
cacharros facía vostede? Para que se usaban? Para todo o que se facían falta nunha casa. Por exemplo? Empezando por a ola. Porque olas hai un pueblo aí onde Maceda que facían olas, pero facían olas sin bañar. Unhas olas encarnadas que había, que facían de barro encarnado. Facíano sin baño. Pero, e así só sabían facer olas. Pero nós facíamos de todo. Só o que eles facían as olas diferentes a nós. Nós aquí facíamolas dunha peza inteira. Botábamos o barro todo xunto ao torno, subíamoslo e facíamos a ola dunha peza. Pero eles facían as de dous. Facían como unha maceta, un florero. Cortaban, non? Despois volvían a facer outra, revolvían de que tiñan o troceta na roda, máis ou menos como a que fixeron, daban a volta a maceta esa e pegaban, e facían así, pero co barro xa adelgazado. O barro xa o tiñan estirado. E despois se remataban de facer a ola. Pero eu nunca fixen eso. E se me puxera hoxe, a primeira vez non sei se me sairía. Porque había diferencias entre as maneiras de facer os cacharros nun lugar que no outro, por exemplo. Eu, por exemplo, o cacharro para facer unha ola, se aunque fora unha ola dos máis grandes que facían eses señores, que non nos facían máis grandes das que facía eu, porque eu facía olas de 26 litros e 27 dunha peza. E eles, ao mellor de dúas non daban feitas a ola, pero bueno, cada cousa é para o que é. E vostede sempre fixo os cacharros como aprendeu de seu pai ou foi innovando, inventando ao longo da súa vida? Aí é onde está o bonito do alfareiro. Aí, usted deu unha clase. O alfareiro está traballando, sacou unha peza, sacou unha do torno, pousou na tabla onde se vai a sacar, e mira, se ten moita barriga, se ten pouca, se quedou moi pequeno, se quedou máis grande, aí é onde se fixa. Porque é onde pasaba o tempo, era cando sacaba unha peza, que o las fixen bastantes, E sacaba unha ola, porque unha ola de 26 litros ou 27 é un cacharro xa bo, que para levantar a cabeza xa lle chegan as mulleres, e os homes tamén, pero bueno, quen usaban eran as olas. Que? Este tamén. Eran olas grandes, levaban ese líquido, esa cantidad. E, xa lle digo, o bonito é o sacar unha peza, acabaxe de sacar ao torno, pousarse na tabla onde se vai sacar, e mirar, pois, desta tiña que dar máis barriga ou menos barriga, ou a boca máis aberta ou máis cerrada, igual, porque nós tamén facíamos botixos, e hai que facer cerrados de todo, e huchas desas de meter os cartos. E quentadores tamén. Esas ten que ir cerradas. E os botixos hai que lle pôr os bicos ya hasta despois, cando estén algo tomados, que non se, que o barra volante o pousar eso nel, hai o que posan, despois non pega. Se está moi duro, demais non pega despois o barro, que é un malo. Nunca saen dúas pezas igual. Que? Se nunca lle saen dúas pezas igual, todas as pezas son distintas, todos os cacharros. No, sacanse iguales, coño. Sí. Sacanse iguales. Hombre, algo varían, pero nunha ola mellor valía un cacharro que era así, por exemplo, de alto, pois o mellor varía medio centímetro, 1 centímetro dunha outra, pero a base que ten a ola é fixarse na barriga, no engarque que ten. É onde se fixan onde se vai o chollo. E o barro de por aquí é bo? Pois é tan bo que non vale para cociñar. Neste barro pódese cociñar, pero se isto facemos con barro amarillo,
que era o que se usaba antes aquí. Despois viñeron as tarteiras e fixeron as tarteiras. Tarteiras moitas. Pero traballando co barro amarillo, ese barro, cando se saca nas barreiras, vamos buscar nosa, o mellor a 9 ou 10 metros de profundidade, nun pozo, que era peligroso, creo que se morreu ali unha persona que se difundiu a barreira que chamábamos nós. Era como un pozo e habíamos 10 celdas no fondo. Unha por lá ata para outra, pero deixándolle sempre margen para que podese o trozo de barro que se deixaba sin tocarlle, que podese o que tiña por riba. Papá, explícalle como sacabades o barro das barreiras nesa época, ao principio, antes de haber maquinaria industrial. Pois íbamos a sacar o barro no menos de setembro, me parece, que era cando estaba menos agua, porque a barreira que se facía este ano, o mellor no inverno enchese de auga e fundíase, pero nunca se fundía de todo. E quedaba ali auga depositada, e ao máis en cantidad. E si había que deixar margen para que pudese que a auga que estaba dentro do barro. Como facíades? Explica. Pois que facíamos, íbamos con un sacho, e unha pala e unhos ceros, que era antes onde viña o baño, que son de estera. Pero eran unhas bolsas pequenas, pero creo que pesaban 35 ou 40 kilos, as bolsas aquelas do baño. E aquí, primeiro viña sin moler, había que moler aquí, o baño. Despois xa viña cumprido. Contanos como faguiades co barro, cantos ibades, cantos días botabades ali na barreira, porque o barro non podíades sacar todo o ano, ou si? Podíades sacar o barro todo o ano? Non. Se está dando moito calor. Que se vai poder sacar todo o ano. No inverno se vai poder porque hai auga. Era en setembro. Sí, no mes de setembro, que é cando menos auga ten. E onde saca o barro é ali, onde é a cerámica que hai de frente. Sacábamos os seiros eses que viñan por fora co baño. Eras que se usaban, porque como tiña o mellor 10 ou sobre 9 ou 10 metros de fondo a barreira, pois había que ir 4 ou 5 personas, porque había que porse, se era fonda, había que porse nas escaleras, pois ao mellor 3 ou 4, para mandar dous outros para arriba. Faianse faltar 7 ou 8 personas para ir sacar o barro. Cantos días vos podía levar coller o barro para traballar o ano? Para nós pouco, porque faiamos pouco. Pero os que estaban todo o ano facendo, tiñan que sacar barro para todo o ano. E tiñan que... Non se arreglaban con un camión ou dos de barro, tiñan que sacar máis. E un camión de barro xa é malo de sacar, porque é pesado. Cantos días vos levaba? Acordaste? Eu que sei. Nós traballábamos con carros, pero nunca contábamos os carros que sacábamos no día. E a súa Montonabádelo? Sí. Onde? Calculábamos ali. E despois íbamos e traíamos desde as barreiras onde están os piñeiros aquiles, que era un sitio llano, e daballe ben o aire, e hasta era un sitio que era comunal, que era de todo o pueblo, onde estaba a vaquería. Traíamos para ali, despois no inverno, cando facía falta, se viñan os dierbos, pois iba, acabábase, había que bolir un pouco. O mellor a serra non tiña máis que esta altura de barro, pero era así de ancha. E traíamos para ali, metábamos na casa, tiñamos un cortello que chamábamos nós, na cuadra, para meter o barro ali, para que non se mollara. Vale. Ese barro do que estás falando é o que nos sirve para cociñar. Que lle tiñades que aumentar? Que? Como preparabades o barro para que servira para as pezas de cociñar? Pois con pau primeiro esmagábase. E despois viñeron os cilindros. E xa se amasaba con cilindros. A mí me interesa saber como eran as feiras onde se vendían... Como era ir a unha feira? Unha vez que xa se facía todo o traballo de facer os cacharros, estaban cocidos, logo había que vendelos, que para iso eran. Claro. E como era logo ir á feira? Pois mira, íbamos a unha feira. Se un fose a feira, para eu acabar de vender os cacharros,
fun a unha feira ou dúas, que acabei de vender os cacharros. E unha foi parada do Sil, unha feirinha que non valía $2. Pero aí acabei os cacharros, desacordo. Pero, se non se daban vendido na casa onde comíamos, pois, conocíanos, íbamos comer ali todas as feiras, e o que non sobrase, guardábamoslo nesa casa, se tiña onde, e para a feira siguiente volvían a sacar á venta eses cacharros. Como se transportaban ata ali? Como se transportaban? Pois en animales. Podían transportar a carga, que chamábamos nós, en un carro, pero un carro, os carros, unhas rodas así de altas. E con todo, foi un bulto terrible. Pero ese era para ir ás feiras de longe. Mira, cando ibades a Cartelle, por exemplo, a que hora da mañá saíades? Cantas horas andabades? Pois daqui a... como se chama? Onde va? A Barral. A Barral. A Castelo de Miño, non saben onde? Saímos daqui a mañá e íbamos dormir ali. Para outro día levantábamos, que xa hai máis carreteras xa que suben altas, que suben antes para Cartelle. Pero entonces levantábamos a un sitio como parecido aí a serra que vai de Macedo ou a carretera, ao alto do Rodío. Con coño tiraba 1 kilómetro de carretera. Todo eran eses, de pino que era eso. Oxe, non se podía andar por ali. Roubaban a un, xa o carro, xa a besta, xa todo. A vostede gustaba ir ás feiras? Quen compraban, as mulleres ou os homes? Que? Quen compraban os cacharros? As mulleres ou os homes? Eso dependía. Eu quería mellor venderlle a un home como a muller. Por qué? Porque o home non é tan limorneiro. Regateábanlle? Que claro, claro. As mulleres? E os homes tamén, pero máis as mulleres que os homes. As mulleres sacabanlle máis barato? Sacábanlo. Se se daba, sí, se non, non. Claro. Entón as mulleres regatean mellor que os homes, non? Que facían? Regatean mellor. Que as mulleres no precio tiran máis para baixo que os homes. Home, son máis regateadeiras. Son máis choradeiras, va. Mira, Choran máis. papá. É así ou non é así? Bueno, Non sei, eu non fun á feira. Sabe vostede máis que a min. escoítame. Mira, Non perdeu nada por non ir ás feiras. Só que tamén nas feiras hai xente. Hai boa xente e xente mala. Claro, quero dicir que Hai de todo. Hai de todo. mira unha cousa, entonces, no tema de cando ibades a lá, dormíades en Barral, ibades á feira? E volvíamos a dormir a Barral. E para outro día levantabaste. Viñas comer a Ourense, a pé. Bueno, para outro día, como viñas sin cacharros, podías vir no carro. Pero viñamos comer a Ourense, e de Ourense viñamos a noite a dormir á casa. 3 días. 3 días para facer a feira, Era unha feira. que hoxe non se podía facer. Nin se podía andar 3 días ou todo o mes por a carretera con a vista. Pero houve unha época moi boa onde se vendía moi ben nas feiras, polo que nos dicía vostede antes. Si, houve unha época moi boa. Pero houve cousas que agora lle vou dicir, que aí non tocáramos ainda nada. O que escaneñou a venda dos cacharros foi o plástico. Porque pesa moito menos que o cacharro e non rompe. E se rompe, para que rompa, lle dá un golpe grande. E o cacharro é fácil de romper. E as olas que grandes que facía eu, tiñan que levar a medida para encher, para sulfatar as viñas. Levaban o sulfato nas olas. E agora levan no plástico, que é máis barato. Mira, Ten todo mellor. papá, explica as diferencias entre os cacharros feitos á man e os cacharros que son de troquel, de máquina. Que? Cal é a diferencia dos cacharros? A diferencia é que a máquina
Pois non fai cacharros cerrados hasta a fecha, que alguna vez vanos facer, porque se vai facer un aparato para cerralos. Ten moitas cousas, cada cousa é po que é. Pero de estirar o barro, por que querían as mulleres mellor as tarteiras feitas a mão? Porque o barro ten secretos. Claro, por iso, contos. A primeira cousa que un barro, para ir para o lume, ten que levar arena. Pero ten que levar arena que valga. E non sei que cando viñeron, porque isto veu de Pontevedra, o modelo das tarteiras. Sí. E non trouxo? Pois un señor que veu traballar aí a Veiga Chá, o modelo. E nós tiñamos que preparar o barro. Mira, eu metí allí a 2 carretillas de barro dese que digo eu que é negro, que é amarillo. Metí allí outro carretillo de barro con arena, toda arena. Tiña algo de arcilla, pero moi pouco, toda arena. E con este, que collía ali na Veiga Chá, precisamente. Nas barreiras de Veiga Chá? Sí. Iba o que deixaban do ladrillo, que era a arena esa, collía un carretillo da arena e mezclaba yo. E nunca me protestaron que se rompían as tardeiras. E que segredos máis ten o barro? Como dice? Vostede dixo que o barro tiña segredos. Secretos. Hai que sabelos, non? Cales son? Pois ten tantos secretos. Cóntenos. Dentro do forno xa. E ademais que non falamos tampouco deso. Cocer, nós aquí tiñamos que ver o cocer 2 veces. A primeira cocción era de sudar, que se chama en castellano. Nós decíamos enxuguitar. A primeira vez era sin baño. E despois sacábamos do forno, había que limpiar o polvo ben e bañalos. E despois volvíanse cocer. Podía salir o baño ben fundido ou mal tamén. E eso, hoxe xa hai termómetros que fan eso, pero entón non sabía. Tiña que ser todo a ollo. Había que ter experiencia. Eso é, práctica. A usted de todas as cousas, de todos os procesos, que era o que máis lle gustaba facer? Ir polo barro, amasar, cocer, vender, de todo o proceso, que é o que máis lle gustaba? Eu tiña que fazer de todo na casa, porque tiñamos unha casa de labranza que para entonces era unha casa que daba para vivir malamente. Mellor que hoxe, sí. Hoxe, traballando na labranza, ao fin de ano non ganou para comprar unhas zapatillas. Hai que pensar iso. Hoxe que traballa na labranza morre de asco. Pero bueno, entón tiña unha labranza... Pero ela está lle preguntando do proceso da cerámica, extraelo, amasalo, levantar a peza, cocela, cal era o que máis lle gustaba? Como está, por supuesto, facer coño. Agora, o preparar o barro é como quen está aí amasando o barro para, ao mellor para un albañil ou outra cousa, para lle dar masa para que faga unha parede. Eso fai no calquera, carajo. Agora, o facer un cacharro, é que eu tiña un irmão que era 3 anos máis novo que a min, 3 anos de caso. E morreu hai 2 anos, e ese nunca había ser o cacharreiro. Porque aquí había algún que se chamaban cacharreiro e enfadábase. E a min gustábame que me chamasen cacharreiro. Que máis me dá a mí? Que me chaman cacharreiro que me chamen por o nome meu venino. Claro. E no proceso de cocción, a cuántos grados podía chegar o forno? A moitos. Isto, para que salga así, o baño, ten que estar con... non sabe como está un ferro cando meten na forxa. Roxo, que están traballando. O barro tense que pôr colorado igual que o ferro. E se é que hasta que se poña o barro colorado, figúrese o que lle hai que meter por debaixo ao forno.
que pode ser 600 graus, por aí. Máis. Creo que está, non estou fixo, pero que está entre alrededor dos 900 ou 900 é algo moito. Na segunda ten que pasar 2000. E na primeira chega algo menos. Un inferno. Sí. Que lle metiades ao forno? Pois en primeiro tiñan que ser luces. Viña todas de caldelas. Traían lá aquí, viñan cos carros das vacas, das vacas. Eran becerros todos. Ainda empezaban a xunir. Pero o carro aquí xa o traían. Eran carros pequenos. Valía o toxo tamén, se era limpio. Que non se dese toxo. Se era dese toxo molar que vai sin estar carrapachado, e eso non sirve. Pero se un toxo arnaban, que sea un toxo fuerte. Ese valía tamén. E agora valía hasta o serrín. Das fábricas de madeira. Serrín e casca. Que viña mezclado. E cando foi... Tiñamos un ventilador ao forno que eu teño, se non nos roubaron, porque tamén nos roubaron. Teño ventilador, eu teño todo o que lle fai falta, o que fai falta un cacharreiro, teño ali dentro. Porque me compraban, pero dábame 2 rascos, e non vendín, deixo estar aí. E teño un chabolo, non vale un carajo, que é feito como unha palleira. Pero usted non tuvo continuadores. Que? Non quixo seguir co... Mira, como ves tú... Quixo meterse, sí. Mira, como ves tú de que a xente siga no oficio? Pareceche que vai a continuar? Pois sí. Pero antes había 60 homes, por lo menos, traballando aí. Vai por aquela fotografía que está aí, non? Despois. Antes había 60, que ibas decir, e agora? E agora hai 2 ou 3. Pero vostede foi feliz sendo cacharreiro, gustoulle moito... Pois eu en vez de traballar cando as veces que estaba traballando solo, 16 horas no día. Figúrese usted traballar 16 horas no día nunha cousa que non lle guste, quanto tempo dura ese día? Das unha idea do tempo que pode durar ese día. Contalle como era un día. Que? Por a mañá? Eu cando botaba 16 horas ou unha cousa así, iba por a mañá, pero ese era o cocer. E principalmente o barro, cando se enxuquita, non se pode apurar. Hai que ir tizando ya despacio, para que vai aquecendo suave, senón estilla. E había que botar ese tempo. Non se podía apagar o lume e volver mañá. Había que rematarlo aquel día. E por tarde a mañá se iba, sacaba, bañaba. Se eran 2 ou 3 ou 4, mellor que un solo. Pero bueno, se era un solo fagio, pero sin botar tantas horas. Pero sin cocer un día normal, que facías a mañá? Levantabaste? Pois levantábame... Almorzabas? E desayunaba. Se había algo que fuera baixo na cuadra faguío, e se non faía a tua nai. E aí iba para lá. E media desde aquí ali levaba a comida por non vir a casa. E aí 20 minutos levaba a pé, de aquí ali. Indo despacio. Estaba todo o día facendo pezas, cacharros. Sí, todo o día. No, un día o mellor estaba amasando. Porque cada amasadora esa amasábamos o mellor máis con carro de barro no día. Pero aí había que pasar 3 veces, por os cilindros. Pero a mellor estábamos todo o día, pero outros días non. Según a cantidad de barro que houvese. E ademais estou traballando, non eu, todos, estou traballando con barro
que non conocemos. Eu traballei algo con il, pero un pouco. Para poder fazer algo. Se non o dou centrado, xa me estou levantando. Porque non fago nada. Se me sale-me torcido. Ya anda así. De redor. Ou así, tamén. A ver, empezo. Sí. Sí. A ver se estou empezando. Tanta xente mirando por mí, cara. Bueno, de momento, según está este, un que este acostumbrado pode pôr a traballar, non está ben centrado aínda. Pero aínda se pode fazer algo. A ver. Chega ben de duro o barro, tú. Este é un charro para moer a vaca, que o problema é moi pequeno, non te morre. Agora, subirlo para arriba.